O convenio que firmamos hoxe, que é o de infraestructura viaria e de servicio para ampliación do Hospital Montecelo, que neste orzamento do 21 ten unha partida de 700.000, pero tamén está contemplado xa para o 2022 unha retención de crédito de 670.000 euros se financia ao marxe do convenio de 2,5 millóns de euros e a maiores. Non forma parte de eses 2,5 millóns que cada ano adicamos a Pontevedra. Por que? Pois por unha cuestión moi clara, porque o Hospital de Montecelo non atende soamente a cidade de Pontevedra, sino que atende a municipios de toda a contorna. Esta obra que facemos, que asinamos hoxe, afecta a unha población de 280.000 habitantes, que é a área sanitaria. Por lo tanto, esta é unha obra que ten un importe de 1.369.000 euros, que está xa en contratación, en canto asinemos, e que esperemos executarla pues, ao longo do ano 2021, malamente, pero durante o 2022, inda que o convenio recolle que se remataría a finais en decembro de 2023. Creo que o sabe todo mundo, é un día de alegría cando firmo convenios cos concellos, porque creo que as deputacións, que son organismos intermedios, teñen a obriga de apoiar aos concellos, de permitir que sexan os concellos os que deciden cales son as inversións que hai que facer, porque, o repito unha e mil veces, a autonomía local non pode ser un principio escrito, senón que ten que ser unha realidade.